o cultivo da cereixa asocias un pouco ao viño, tamén a viticultura, non? Oliveiras, viño, cereixas, a zona do Osil, o Monteforado, Hermidón, Peites, San Clodio, que tamén fan a festa ahora en junio. Ramón, esta planto eu agora e para o ano que ven teño... Esa está plantada, teño cereixas. don Roberto. Xa ten cereixas hoxe. Pasa que... Ah, sí, mira, Toma, mira. aí están, ten cereixas. Mira, plantada aquí no plató, Isto é tremendo, Plantámola. aquí na madeira, Sí. Mira como son, ves aquí. Fai media hora, é verdad. Está, pues está, pasa que este debe ser cara, claro, si le va... Ese ten que ser un Canto vale? 500 euros? No, valdrá 30 euros a millón. Pero isto... Pero- prenderá? Xa está prendida. Pues está prendida, pero hai que metela na terra. Nada máis, facer o trasvase. Trasvase. Eu Por eso. contei a Moncho antes, eu precisamente planteo a cerdeira onte. E Ah, sí? dixestesme que vou tarde. Como que vai tarde? Hombre, no, moi tarde. Está chovendo. De todas Pero era maneiras, cando tiña. nadie conoce así, sin as cereixas, a variedade, No xa. Me entendes? Porque Tú conócela por... No, vez non que a día. conozco, porque me dixeron que era picota, Ves, vale. Pero non é que sexa mellor ou peor unha variedade. Xa entendo. É cuestión de gustos. Pero mira, te acabo un bicho aquí nunha Na folla. nosa zona, Mira, a onza, media onza, un bicho foi aí roer, no, eso sería... Foi contra o coche. Vale, Posiblemente. Isto é moi resistente. No, porque lle vin aquí unha folla, non ves que estaba aquí Sí, está rachada, pero... morruída polos bichos. A cerdeira, porque me dis, zonas de viño, evidentemente, Claro, vos hai que abrir un microclima. Claro, e Juan. tradicionalmente, porque a cerdeira é típica ali, pois no Valdomiño, Chantada, tamén no Rosal, pero Exactamente. entendo que era un cultivo asociado tamén á viticultura, é Sí. dicir, vivir só da cereixa nunca deu, non era suficiente. Sempre foi un complemento, pero foi moi importante nunha época, desde os anos 60 hasta os 90, viñese comercializando nesa subzona da Ribeira Sacra sobre uns 5.000 kilos diarios, que para a nosa zona, que é coñecida polo pequeno Jerte... Como 5.000 kilos. Sí, diarios, vale. Para que vos Pero o ano veades- pasado, por exemplo, cantos No, kilos? no, isto acabouse. Claro, Nos o ano anos pasado, 90... cantos kilos se venderon entre... Non se sabe os kilos porque ahora é algo anecdótico. Claro. Pero, por exemplo, na feira o ano pasado comercializamos uns 3.000 kilos. Carai. Entre 12 ou 13 Bueno, está colleiteiros. E a que prezo? O ano pasado fui a 7 euros. Este ano encareceu A un 10. pouco, porque había menos. Este E ano cando vemos os camións estes que están na carretera con cereixos, que son de fora, non son de aquí, non? esas falan todo castellano. Eso é todo de fora, non? Todo de fora, todo de fora. Eu non quero reivindicar aí un letreiro que vindo para aquí, pero non ten nada que ver. De Galicia non hai nada. E a pregunta clave, cantas se poden comer? Eso é Porque verdad. isto realmente tú podes comer non paras, pero Claro, haberá un pero- momento que terás que parar. Proba de noite e non pares. Por si acaso. Bueno, porque sempre dicen que Sí, non hai que abusar. é unha gran fruta, pero non se debe abusar. A que lle chamamos a abusar? Un plato deses que máis se pode Sí, comer, sí, ou non? sin problema ningún. 100. Isto non... Porque... Pedir uno antes, Pedirlo antes. Mira como levantó Pedirlo aplauso. Xa pediron aquí, pero podemos llevar xa, non? Xa lle podemos dar, sí, Veña, señor. cereixas, é verdad que dixeron, Juan, non habrá cereixas, O hoxe. público. Dalle das verdes, dalle das verdes. Por certo, decimoslle que garden as E pase, colle de Moncho, pase. decimos que garden as pepitas para plantar ou é mellor meter sempre o cepellón? a cereixa... Se a queren plantar, garden a carabuña, abren a mitad e poden a plantar. Hai que cortar a metade? Sí, Pero hai que botar as dúas partes ou só unha? espera. Teñen a que secar sobre uns 5 días, Vale. parten a mitad, plantan o que é a semilla que está dentro. Agora ou noutro momento? Eso sí se pode facer xa agora. Ahora Pero ben, jardádeme, Pero eso tarda- jardádeme as non carabuñas. aconsello. Tarda 20 anos en dar cereixa. Unha cerdeira cando a planta sobre 7 anos, 7. máis ou menos. Bueno, gardádeme menos, entón. Ben, pregunta. É mellor, esa é variedade de picota, é mellor, se levamos unha cerdeira para casa, levar unha cerdeira xa que dé a cereixa que nos queremos ou levar outro tipo de cerdeira e facer un enxerto? Porque ximos a aprender a facer un enxerto, Vamos a ver. Vas a calquer viveiro e ti escolles, buenas tardes, quero picota, quero burlat, quero starking, quero lapins. Non pasa nada, lévala E xa está. E xa está. Vale. Ahora ben, pola nosa tradición, enxertamos as bravas. Moi ben. Sí, sí. Porque si falla tamén o costo é menor, claro, porque Claro. eso ten un costo, pero suele, ao estar enxertado en bravo, dá moi bo E aguanta resultado máis. e ven un poquinho antes. Pero veña, imos aprender entón a enxertar Vamos a enxertar aquí unha. Veña, sí. Queres que faga eu ou fai o Ramón? Como que? O xa aprendeste. No, fai tú, Ramón, que non pero pasa nada. non prendeu a do ano pasado, que? Dalle, Ramón, dalle. Vamos, doctor. Don Juan, eu non quería
cachar esta porque é fermosísima. Ten boa pinta, verdad? É bonita, Pero outro non temos. Ten unha cor verde preciosa, E eu non a quería estragar. Porque se eu que dice No, Roberto... non estragaría tampouco, E que vai, outra non temos. Ahora non ben. vexo. Pois sentámonos No. e descansamos, que No, non pasa nada tampouco, no. non hai que tolear. Vale. Onde vas? Ainda é luns. É que mañá picota, martes, é picota, que e ven maio, vamos a ven- insertar... ven mobrao, ven- Vamos a insertar burlat, Eh? vale? Entonces, para que quede igual a cerdeira, Ah, xa o entendín. vale? Que non queres tragar esa variedade. Non quero estragar a cerdeira. Entonces, vamos ter dúas ramas de picota e po ano, que a quero ver se veño, se non quero ver o que veña, Dios, quero esta... Tiñas mellor aspecto ano pasado que este, pero que decir, estás ben, estás moi ben, hombre, estás moi ben. Tamén non, sí. Pasa nada, hombre. É un ano máis. Ya, oye, se non pode ser, que tampouco. Se non pode ser, pois hai que chamar a outro. Aí está. Hai que tomar nota disto. A min isto interesa. Pa millor non vamos, Pero eso que colliche que é? Isto que é? Este é unha cerdeira No, xa, picota. pero eso. E isto é un gromo de burlat, De outra variedade, vale. de outra variedade. Vale? Vámonos a hibridar. Vale. Isto non se ten que facer agora en maio, non? Non. Non. Por En eso, xaneiro. por eso ano pasado posiblemente non prendera. En xaneiro ou febreiro. Febreiro. Na Febreiro. nosa zona Iba a decir facemos en febreiro. febreiro. Esa navalla levaba el no peto particular, eh? Sí. Sí. Porque esta utiliza a inteligencia artesanal. Hai partes á mitade, non? Pola metade. Exactamente. Vale. E agora vai meter por aí. E agora metemos ya, con perdón, Sí, sí. A pregunta é por que escolleu esa rama e non outra? porque era máis gorda. Vale. Porque se non tiña que facelo así, como fixen o ano E así pasado. estragábala. E así estragábala. Vale? Aí está o inserto. Si queremos, metemos outro inserto, pero como é moi pequena, eu deixaría así. Pero tal, cinta aislante o que lle botas. Aí botas o primeiro... A carroceira, como dixaste ti. Pero primeiro botas o este para que non... Exactamente. Isto que é cicatrizante? Non a bosta de vaca. Bueno. Que tamén. A ver, hai xente que o faga. Sí, sí. Eso é o cicatrizante. Exactamente. Ese é o cicatrizante. Vale. Deixalo o mellor posible. E isto porque non queremos estragar máis a cerdeira. Pero ti meteríaslle outro máis ou deixaríola así? Eu neste caso deixaría así. Se fora aquí, meteríamoslle dous, porque ten corpo para dous. Ajá. Vale. Pero aí, nada. Eso. E isto é para que non colla aire. Toma nota que isto temos que facer na miña casa, que eu metí unha brava. Bueno. Pero a túa non é non da cereixas, que é... Non vai nadar. Como? Non é floristicultura desta. Ornamental. Ornamental. Pero por que brava? Hai que Ah, tomar vale, Se nota. enxerta, dá. Vale, vale. Claro. Ah, se podes inxertar, claro. Dúas ramas de picota, unha de burlat. Podes inxertar un aguacate, por exemplo? Non, ten que ser da mesma raza. Pero podemos meter aquí unha da onza, da media onza, de outra variedade. Ou seja, que hai xente na que fai mesma árbora podemos ter varias variedades. dúas ou tres variedades de cereixa. Eu teño mazairo e tamén da peras. Eso sí que se pode facer. Pero é unha cousa por anedótico, claro. Sí, señor. Moncho, ti fostes onte o concerto de Chayán? Non fun. Non che cadrou, non? Non, eu sou máis da panorama. E se te combinase a Panorama a subir o escenario, Eu subía. subirías? Sí, e botou un aturuxo tamén, mira. Sí, señor. Sin problema A ningún. Turuxo non lle votou, pero votoulle un baile onte